Estamos, pois, nunha terra histórica, na comarca de Fisterra. O primeiro prato será unha tortilla de ourizo. Segundo prato, unha caldeirada de cóngoro. E a sobremesa, pois, é o calleiro de castañas. Eu abriría así. Eso é. Isto é a hueva. Ahora sacaría así. Dalle un pequeño corte, despois vas... Mira, ahora se yo pillo. Xa está. A min dixeron que aquí a caldeirada de como que eso era manxar, pero dos deuses. Bueno, dos deuses. É como cando te están en a espalda. Calle, venga. Pero que é isto? É un calleiro. O calleiro normalmente é cando se mataba o porco, quitábase o estómago ao porco, limpiábase e despois dábaselle a volta. É como un bizcoito, pero compacto. Vamos lá. Quero que representes ti a comarca para facer a tortilla de ourizo. Tal como fixo el, poden Quedar pinchos na carne, non? na carne. Ah, amigo, eso é importante. Estáseme ocurrindo que podes vir facelo ao programa. Non tanto, non eches tanto, non eches tanto. Bueno, Sumar, claro. Eu son moi bruto. Moi ben. Vémonos mañá no Peirao de Fisterra. Vémonos. Queda menos dun cuarto de hora. Entramos no cuarto de hora final. Vais a queimar, alcalde. Está cheira queimado. Espera, baixamos de lumes xa. En menos de 10 minutos terio que ter no forno. Estas patacas xa están. Vamos bater todo xunto. Saca esa cáscara aí. É que... Botámoslle... A ver. Alcalde, toma, fai os ovos, apáñate. Os eternos cheas. Mirade, mirade. Non me fales da tortilla que me ven dar clases a min de tortilla, o alcalde. Vai, amigo, vai aí, ti tranquilo, xa verás. Mira como vai isto, non pode ir así. Oye, Rulo. Rulo está apurando. Rulo está apurando. Parece que se poden igualar as cousas.